Esta estación de Sanabria será a última parada antes de que o tren de alta velocidade atravese as fronteiras galegas por primeira vez na historia. Compañeiros dos medios de comunicación e de diferentes autoridades, como o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, ou o delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, xa se atopan no seu interior agardando a que chegue este tren procedente da estación de Chamartín con destino á cidade das Burgas. Case 4 horas estaban a durar os traxectos do Alvia entre Madrid e Galicia, con Ourense, para ser máis exactos. Unha cifra menor que a que marcaban hai poucos anos, pero que parece inmensa se a comparamos coas 2 horas e cuarto que hoxe demostrou precisar o AVE para arribar á cidade das Burgas. Non sen antes parar nesta estación de Sanabria a recoller a un bo número de autoridades e representantes dos medios de comunicación, entre eles, como non, un equipo do Diario do Támega. Na extensa relación de representantes institucionais atopábamos a deputados no Congreso pola provincia e senadores provinciais e de ámbito autonómico. Tamén o alcalde de Ourense, Gonzalo Jácome, e a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, acompañados dos presidentes das deputacións provinciais de Ourense e Lugo, Manuel Baltar e José Tomé Roca, respectivamente. A conselleira de Infraestructuras, Ethel Vázquez, e o delegado da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, completaban a representación do goberno autonómico que acompañaba ao presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, nesta viaxe. Feijóo compartiu asento co seu homólogo da veciña comunidade autónoma de Castilla e León, Alfonso Fernández Mañueco, e a ministra de Transportes, Mobilidade e Agenda Urbana, Raquel Sánchez Jiménez. 40 minutos foron os que tiveron para conversar até chegar á cidade de Ourense, onde estaba programado un acto institucional no que a ministra tomou a palabra para anunciar que En el plazo de un mes, el próximo 20 de diciembre, llega el AVE a Galicia. Una nueva oferta de servicios que mejorará la conexión de Madrid con todas las provincias gallegas. Les informo que desde mañana mismo se podrán adquirir también los billetes para estos nuevos servicios que comenzarán a rodar el próximo 21 de diciembre. Os presidentes Feijóo e Mañueco resaltaron a importancia do AVE para a vertebración do territorio. O galego destacou o traballo dos anteriores ministros e ministras do anteriormente chamado Ministerio de Fomento, como Ana Pastor, que tamén asistiu ao evento. Estamos, por lo tanto, a las puertas de un momento histórico. El AVE es para Galicia un objetivo prioritario, como ustedes saben, no desde hace años, sino desde hace décadas. Quiero agradecerle también a los seis ministros que han trabajado para que hoy podamos estar aquí, desde Francisco Álvarez Cascos hasta la actual ministra Raquel Sánchez, pasando por los ministros José Blanco, Ana Pastor, Íñigo de la Serna o José Luis Ábalos. O alcalde da cidade, Gonzalo Pérez Jácome, falou da importancia desta nova infraestructura como un fito na historia da urbe que goberna. Para nosotros, para los orensanos, es, salvando las distancias, como los grandes avances de la movilidad del mundo. Que el tren esté a 2 horas y 15 minutos, pues ya te digo, es un avance que va a cambiar muchas cosas. Como foi a viaxe? Porque viñas desde Espectacular, Madrid, muy bien, fugaz. Además, yo soy una persona que me gusta mucho mirar los tiempos, fui cronometrando y como un niño pequeño. As novas vías que permitiron ao tren percorrer a distancia alrededor de 300 km hora tamén reducirán os tempos dos trens que non alcanzan estas velocidades. O Alvia, a principal opción de transporte de longa distancia co centro peninsular ata o de agora, tamén verán reducidos os traxectos. Son estes trens aos que poderemos acceder dende a nosa estación máis próxima, a Gudiña Porta de Galicia, xa que o traxecto AVE é Madrid-Zamora-Ourense, sen parada en estacións intermedias.